Os bolos do local é unha evolución do proxecto Os 15 Bolos. O que se pretende con esta transformación é convertilo nun espazo de formación continua. Dentro da programación prevista inclúense 3 grupos de actuacións e un curso sobre produción de eventos que se desenvolverá entre o 18 e o 22 de xuño no local de música. É un proxecto formativo de base que sirve, ademais, como acompañamento a aqueles grupos que se presentaron e que deciden formar parte deste proxecto, e tamén é un proxecto de mentoring, non? Que contribúa a mellorar estas capacitacións dos propios grupos. As xornadas formativas veñen desenvolvéndose dende abril e continuarán durante o mes de xuño, con actividades sobre temas relevantes para pôr en marcha un proxecto musical. O vindeiro luns comezará o programa de mentoring, que se desenvolverá ata o 15 de xullo e que consistirá en sesións de traballo individualizado con profesionais do panorama musical galego. Como parte da formación, os alumnos do curso de produción de eventos musicais involucraránse na organización dos concertos do propio bolos do local. Realmente o objetivo de todo isto é seguir fortalecendo, por un lado, a estructura municipal de apoio á cultura de base, pero tamén é certo que o que se busca é crear unha comunidade de novos creadores, de persoas que están involucradas na activación da cidade como un espacio de cultura, e hai moitas máis pezas, non? Que ao final intentamos que se vayan ensamblando. É un pouco a dinámica de traballo que levamos desde fai anos no local, que é aproveitar moito todo o que facemos, non? As citas musicais comezan o 22 de xuño no local de música Coserán de Tralla, no que se ofrecerá o escenario aos grupos máis noveis a modo de festival de fin de curso. Tocarán Hide and Hate, Waterproof, Ciclogénesis, Dr. Animal, Crazy e esa galera. O 23 e 24 de xullo na Praza do Teucro celebrarase o Son da Serea, no que tocarán Los Puta Mierda, Chaotic, Fondo Norte, Brutal, Frank, Skrill, Particle e Onion Smile. O último dos concertos terá lugar o 11 de agosto na Praza da Peregrina, onde Glitter and Litter farán de teloneiros de Rosendo.